Bos días. Hoxe sabemos que hai unha moción de censura máis en marcha, así que a idea é falar un pouco desto, porque nos últimos meses estamos asistindo a cambios de goberno en distintos concellos grazas a estas mocións de censura, que é algo legal desde que no pasado mes de xuño o Tribunal Constitucional anulou 2 artigos da Lei Orgánica que regula ao réximen xeral das eleccións. Entón, dixíame o outro día unha concelleira que se me meto a falar de como funciona a administración teño para varios días e para varios vídeos, e é certo, a administración xeral do Estado, a administración autonómica, a administración local, que a min particularmente me interesa, é moi complexa, pero creo que é bo que todos sepamos como vai, ou polo menos que reflexionemos, porque saber como vai, bueno, pues é sentarse, buscar información e rapidamente podes decatarte de onde están as cuestións importantes ou por que se fan as cousas de certo xeito, non? Pero hai que facelo, hai que reflexionar, temos que facer un exercizo de cidadáns para que se entenda. A parte anulada dicía máis ou menos, é dicir, o artigo que se anulou, a parte do artigo que se anulou, o que dicía máis ou menos é que si dos que promovían unha moción de censura formaba parte ata ese momento do equipo de goberno, o seu voto tería que valer máis. Digamos que tería que facer falta máis maioría para que se levara a cabo a moción de censura. Un pouco que se pretendía era compensar, non? É dicir, viña un pouco a partir da lei antitransfugismo. Como en certa época deste país, entendendo país como España, bueno, pois hubo algunhas mocións de censura moi cuestionables e con moitas dúbidas, que se fixo coa lei antitransfugismo foi, oye, non, a ver, aquí hai unhas eleccións, aquí hai unha xente elixida, non vamos a permitir que o mellor, porque lle den unha maleta con cartos a alguén, cambie o goberno de tal ou de cual lugar. Entón, o que pretendía a lei antitransfugismo, que pretendía ese artigo, é dicir, vale, moi ben, ti deixas o goberno, chegas a un acordo coa oposición, presentas unha moción de censura, pero como hai unha dúbida razoable dos teus intereses ou de por que o fas, vai a ser necesario que haxa máis. Non chega con que ti só te marches, sino que van a facer falta máis concelleiros para ter unha maioría máis cualificada e que haxa, digamos, un peso específico suficiente para que a moción de censura quede fora de toda dúda, que haxa máis xente, digamos, que bueno, o Tribunal Constitucional o que di é que, a fin de contas, a acta, o que foi elexido é o concelleiro, a acta é da súa propiedade, que é certo, e entón tampouco se lle pode reducir o valor, non se lle pode pedir que valga máis a hora de facer unha votación nunha moción de censura que o resto dos concelleiros, porque eso vai contra a democracia e contra a liberdade. É dicir, hai unha referencia, unha diferenza de peso específico, de igualdade, non, entre os votos duns concelleiros e outros. Eso que viu a dicir máis ou menos o Tribunal Constitucional. Se o meu voto ten que valer máis para unha moción de censura que o do meu veciño de escaño, bueno, pois evidentemente hai unha desigualdade que non se corresponde coa liberdade ou a democracia na que se supón que vivimos, non? Isto é máis ou menos o que pasou, eso é o que di o Tribunal. E aquí entramos no debate de fondo. O debate de fondo que nunca se acaba de tomar, non? O debate de verdade, que é a quen pertence a acta. A acta pertence aos concelleiros, pero ten que ser así. Ten que ser do concelleiro ou ten que ser do partido a acta de concellal, non? Porque cando votamos unha lista pechada. Ao mellor, a min, o número 1 desa lista, ou o número 2, parecenme ben, creo que son xente que teño unha ideoloxía parecida á miña, ou o programa me parece perfecto, pero ao mellor se miro 3 ou 4 ou 5 da lista, pois dúbido, non? Digo, estes dan para o que dan, non dan para moito máis, non me gusta que vayan na lista, por moito que me guste un número 1 ou un número 2. Eso
E así e a todos nos pasou en algún momento e incluso nos pasa. Se vamos a mirar as listas dos partidos políticos, dá igual que estén na oposición que estén gobernando. O mellor o 1 e o 3 nos parecen xente realmente seria e capacitada, o número 2 e o número 4, pois eso pasa prácticamente en todos os concellos e con moitos partidos. É certo que, ademais, a medida que a imaxe dos políticos foi se degradando nos últimos anos por distintas cuestións, por corrupción, por decisións que se tomaban dun xeito moi personalista, por un montón de razóns, a medida que se ia degradando a imaxe política, non é menos certo que tamén era moito máis difícil que os partidos fixeran unha lista. Reunir 20 persoas ou 15 persoas para ir nunha lista e presentarse a un concello non é nada doado. É lóxico que ao mellor non todo o mundo ten a capacidade, ao mellor teñen boa vontade, pero son os que se quixeron presentar. O mellor non eran os que se tiñan que presentar, senón que son os que se quixeron presentar, non? Os que estaban metidos pois, na maquinaria organizativa dos partidos. Incluso os que entran independentes pois se significan ao final, non? Acaban, aínda que non pertenceran ao partido, acaban sendo relacionados con ese partido, aínda que se presenten como independentes. Entonces, é unha decisión que te expón, canto máis pequeno sexa o concello, e aquí na contorna de Santiago sabemos moito deso, pois máis te expón, máis te significa e máis te pon baixo o foco, co cal é moi difícil que os partidos confeccionen as listas e o levan dicindo anos. Algún con bastantes políticos, todos din o mismo, é moi complicado facer unha lista, e canto máis pequeno sea o concello, moitísimo máis complicado. Eso ten unha derivada, que o millor os que se queren presentar na lista non teñen as intencións que teñen que ter. Non é o habitual, pero pode pasar. O mellor o que se presenta, o que está disposto a ir nunha lista, bueno, é un tipo que a súa intención é conseguir un emprego fácil, doado, que o manteña aí 4 anos e, mira, tirar pa diante e xa veremos, non? Eso é algo que pasa tamén, por desgracia. Que pasaría se a acta fora do partido? Bueno, pois o mellor que en calquera momento unha acababa fora do concello e entraba o seguinte na lista. Pode que unha vez que tal vez así as listas foran máis miradas, máis coidadas por parte dos partidos, pero hai que preguntarse tamén que pasaría se os cidadáns votaran a persoa. Se as listas, en vez de facelas ao partido, o fixeran os cidadáns, digamos, cunha papeleta na que ian os 30, 40, 60 que se presentan en total no concello e marcaran este sí, este non, este sí, este non, este sí, este non. Bueno, sería moi distinto, porque o concelleiro sabería que cando é elixido porque alguén non marcou a papeleta do partido, marcou o seu nome en concreto. É moi sabido o exemplo do Parlamento Británico. No Parlamento Británico, efectivamente, os parlamentarios son elixidos por distritos, despois teñen que manter obrigatoriamente aberta unha oficina 2 días a semana no seu distrito e teñen que dar a cara. É dicir, este vale que se vas a facer unha votación no Parlamento que ao mellor é controvertida, ter moi clara a idea, porque cando volvas a casa, o mellor unha parte da xente pregúntache por que o fixeches eso, por que demonios votaches aquelo. Entonces aí a responsabilidade é bastante grande, non? Imaginade que votades a un concelleiro, que ese concelleiro acaba levando obras, que tedes un problema no barrio, un problema serio, pois cando ese concelleiro volve ao barrio é evidente que lle vades a dicir: oye, que levamos 15 días con este tema, que fixeches? Xa non é unha cuestión do partido, xa non é que, claro, é que non sei, non, eu boteiche a ti, a min non me contes películas. Eso sería o que sucedería. Ben, de todo isto vai a sentencia do Tribunal Constitucional. No fondo está todo isto.
esos van as mocións de censura do sistema que temos. Na moción de censura de Ribeira, por exemplo, dos 5 membros dun dos partidos, un non participa. Na moción de Noia, o independente que digamos que inclinou a balanza levaba xa un ano fora do goberno, ou marxen do goberno, non? No que entrara como independente. Na de Touro, pois máis ou menos o mismo, un non adscrito que levaba xa máis de un ano fora das decisións de goberno, bueno, pois foi o que facilitou a moción de censura xunto con un partido que estaba na oposición. As intencións destes concelleiros, digamos que inclinaron a balanza nun momento dado. As intencións dos que promoven a moción de censura a veremos durante o vindeiro ano e medio. É dicir, aquí non vale dicir, non, todos son iguais. Non, temos que razonar e temos que pensar e dicir, bueno, vale, presentaches unha moción de censura. Bueno, pois agora que presentaches unha moción de censura, tes un ano e medio para demostrarme que estaba xustificada, que o podes facer mellor, ou polo menos intentalo. Ás veces un ano e medio é moi pouco tempo na administración local, pero polo menos se das certos pasos, eu saberei que era o que querías facer e terei que pensar se estou de acordo ou non. É dicir, a nivel nacional, o goberno que está chegou por unha moción de censura. O que fixo está aí tamén. Sabemos o que fixo. É dicir, os pasos que se deron e os que se quixeron dar, pero non se puido. É dicir, non vou a, digamos, especificar, pero que queira velo, que o vexa. É dicir, as decisións que se tomaron, as leis que se cambiaron, os pasos que se deron, o que mudou o país ou non mudou, non chega con dicir son todos iguais, non. É dicir, as cousas están aí e se poden ver e se poden reflexionar. Non quere dicir que estes de acordo, pero si podes reflexionar sobre elas. A conclusión á que quero chegar é que este tema, como outros moitos da administración local, moitos temas sobre o funcionamento dos concellos merecen ser pensados e o mellor modificados, pero merecen sobre todo ser reflexionados. Temos que reflexionar nós e non podemos reflexionar moito menos no local de xeito xeral. Non podemos decir que todos son iguales ou que todos son bons ou que unha moción de censura sempre boa ou non. Porque é evidente que Noia, que Touro, que Ribeira, que Outes, que Forcarei, que Fisterra, onde se deron mocións de censura, bueno, pois non teñen nada que ver unhas con outras. As situacións son moi distintas. E eu podo facerme unha idea de por onde van os tiros en Touro, pero non teño nin idea de como foi a vida política en Fisterra nos últimos 2 anos e medio. Entonces, temos unha obriga como veciños, temos unha obriga como cidadáns, que é meditar, reflexionar, que é algo que, por desgracia, últimamente non se fai moito.